Rías Baixas recibiu 2,4 dos 3 millóns de euros habilitados pola Consellería do Medio Rural para proxectos que axuden á elaboración e comercialización dos produtos vinícolas. Foron 27 as adegas da denominación de orixe que se beneficiaron destas achegas. O viño hoxe é un referente dentro das denominacións de orixen galegas, máis da mitade da súa facturación provén do sector do viño e queremos que este sector, o noso, o do viño, sexa punta de lanza desa promoción da calidade da nosa produción agroalimentaria. En toda Galicia presentáronse a convocatoria máis de medio centenar de proxectos. Para a nova edición, a intención de Medio Rural é incrementar estas subvencións un 13%, ata cadar os 4,2 millóns de euros. A día de hoxe xa recibiron 70 solicitudes. Hai movimento, hai interés nas comarcas vitivinícolas galegas e a Xunta de Galicia vai a reforzar e vai a contribuir nesa aposta pola calidade, pola singularidade e pola diferenciación dos nosos viños. José González visitou esta mañá as instalacións de Condes de Albarei, a adega cambadesa que se beneficiou destas achegas autonómicas. A cooperativa recibirá máis de 424.000 euros para mellorar as súas instalacións, realizando un investimento total de 1,4 millóns de euros. Consideramos dentro da Consellería de Medio Rural que ten que ser unha aposta importante, que é o cooperativismo. Estamos con Desde Albarei, que é unha cooperativa das máis grandes da comarca e que está a facer moi ben o seu traballo e ten que ser reforzado nese traballo, nesa aposta pola calidade, pola Xunta tamén de Galicia. Neste sentido, antes da súa visita, o conselleiro do Medio Rural presidiu o pleno do Consello Regulador da Denominación de Orixe Rías Baixas, no marco do percorrido que está a facer polas 5 DOs de Galicia. Ademais de recoller as peticións dos representantes do sector, a súa intención é convocar unha mesa sectorial do viño para afondar nestas demandas.